Proposición non de lei, señora Solla. Gracias, presidente. Bueno, Cubazuela del Norte, qué gran argumento, ¿eh? A verdade. Bueno, si quer algún día explícolle cómo se dan os golpes blandos, non tengo usted a culpa de que o seu partido non lle dé formación, pero aquí agora estamos falando do novo hospital de Vigo e estamos falando, ademais, dun hospital que, como xa expliquei, non é unha teima de ague traer esta iniciativa aquí, sino que se incumplen dende o inicio as condicións contidas no contrato. Unha administración seria que contrata absolutamente calquer cousa, cando a empresa contratante incumple, ten que rescindir ese contrato. Pero ademais, que vostede, a verdade é que xa ten vostede debatido comigo noutras ocasións este tema, e é bastante descorazonador ver como volta outra vez os mesmos argumentos e incluso a dicir que todo está absolutamente ben cando os profesionais non soportan máis esta situación. E dicía que era unha das últimas oportunidades, porque seguramente vostedes xa non estén aí para levar a cabo esta reversión, pero tamén unha das últimas antes de que se reinicien as movilizacións que van a empezar xa, porque a xente xa non soporta. Mire, que vostede me fale da situación do Álvaro Cunqueiro con esa grandilocuencia, como se todo estivera ben, ¿vostede sabe que se están a retrasar os ciclos de quimioterapia? É unha cousa gravísima. Eu teño familiares nesa situación. Vostede non o sufre. Vostede non está aí. Gustaríame que estivera vostede aí para ver como se retrasan eses ciclos. Ten vostede idea de como están traballando as persoas en urxencias? Ten vostede idea que non hai matronas suficientes para atender os partos e teñen que atender varios a vez, e as mulleres quedan ás veces sen a matrona, cun auxiliar ou non se sabe sin ela? Vostede cree que iso é normal nun hospital do século XX, en un servizo que en teoría é público de sanidade? A verdade é que é unha barbaridade as cousas que din vostedes aquí, Non teñen nin idea de como está o hospital. Vostede non ten coñecemento absoluto desto, e discutir con vostedes deste tema é como falar cunha parede. Probablemente a parede teña un diálogo máis productivo que vostedes. Pero miren, aquí hai varias cousas. Incumpriu o contrato, hai un informe de Pricewaterhouse que recomendaba unha serie de termos. Vostedes parece que tampouco lle van a reclamar nada a consultora. Hai unha oficina técnica contratada unha señora do Partido Popular con domicilio na súa casa, que parece que se levou 4 millóns de euros, tampouco llimos reclamar absolutamente nada, e hai, dende logo, unha serie de situacións que son totalmente incomprensibles e que van voltar a facer sair á rúa a milleiros de persoas, non os sei se os mesmas que a outra vez, pero dende logo sairán á rúa o día que sexan as votacións das eleccións autonómicas para votarlos a vostedes fora, porque esta situación é insoportable. Non a soporta nin a ciudadanía, nin a soportan os profesionais. E xa está ben de rirse da xente que o está a pasar mal. Vostede non debe pisar eses servizos. Eu sí, Eu sí. Remate, por gracias. Por favor, señora Solla, sobre a emenda. Sí, disculpe, presidente.